Malestar no Partido Popular de Vilanova e Cambados pola decisión da Mancomunidade de non acometer o proxecto da senda peonil que uniría ambas vilas. Os populares consideran que a presidenta está rompendo a solidariedade que sempre existiu no ente comarcal, poñendo en perigo a súa unión. Si a actual presidenta da Mancomunidade do Salnés vai a romper a estabilidade, vai a romper o consenso e vai a romper a trayectoria e o obxectivo da Mancomunidade do Salnés durante os últimos anos, porque parece ser que non están dispostos a comprar, a mercar eses terreos. Dende a formación sinalan que esta decisión da Mancomunidade é un fito histórico, xa que ao longo da súa historia todas estas obras foron acometidas polo ente comarcal. O alcalde de Vilanova considera que a súa débeda non debería ser un problema. Si no es una cuestión de dinero, nosotros no tenemos ningún inconveniente. Mire, si no tiene tesorería, nosotros hacemos un pago, nos comprometemos. A ver, si ese es el problema, nosotros nos comprometemos, antes de expropiar, a hacer un pago de deuda equivalente al coste de la expropiación, para que non sea un problema de caja. Os populares tamén indican que esta obra non só beneficia estes dous concellos, senón tamén a illa, a Vila García e especialmente ao sector do mar, evitando os vertidos á ría. Gonzalo Durán advirte que se a Mancomunidade non colabora neste proxecto, a súa vila podería deixar de participar nas obras doutros concellos. La parte nuestra, si tenemos que pagar nosotros, la pagamos. Pero entonces que no se nos busque ya para ninguna otra cosa. Claro, no se nos diga que paguemos otra obra en común o tal. Si no pagas la que nos afecta a nosotros, no vamos a pagar las de los demás y miraremos incluso si es legal que sigamos pagando la del Grove. Porque hemos pagado 150.000 euros cuando yo calculo que entre Vilanova y Cambados, voy a ponerlo muy por encima, podrían ser 60.000 euros esto de lo que estamos hablando. Pola súa parte, a alcaldesa da Mancomunidade do Salnés quixo poñer de manifesto o consenso que hai no ente comarcal entre os alcaldes dos diferentes partidos políticos. Tamén recordou que a Xunta e Augas de Galicia sinalaron que as expropiacións corresponden aos concellos. Obviamente, ahora non se lle pode exixir á Mancomunidade que leva a cabo uns traballos, ademais, uns traballos que suporían, xa falamos outro día tamén, ter que facelos nun ano, sería un traballo moi laborioso, con moitas expropiacións, estamos falando de 30 e pico, creo recordar, que ademais o estuve vendo onte, propietarios que hai que expropiar ou comprarlle as súas parcelas, e sí que é importante o tema económico, porque igual como non vai a Mancomunidade, o alcalde de Vilanova non o sabe, pero a deuda que estamos tendo neste momento é unha das deudas máis altas que hubo na Mancomunidade.